Lugo é unha provincia fundamental na peregrinación a Santiago e a deputación quere coidar como merecen os camiños que levan a Compostela polo seu valor cultural e paisaxístico e tamén pola súa importancia turística e económica. No Pazo de San Marcos reuniuse hoxe a Mesa Provincial dos Camiños de Santiago coa participación da Deputación, a Xunta, Concellos, Igrexa, Universidade, Asociacións e Técnicos. Convidar a todas as xentes implicados desde Administracións, Asociacións, ao sector productivo que, que traballa no Camiño de Santiago para que podan aportar ideas e dicir cales son as, as, as necesidades reais que teñen o no Camiño. ¿no? Será pues moitas e que hai que ir solucionando pois, pouco a pouco entre todas as administracións. Con máis de 800 kilómetros, Lugo é a provincia con maior trazado das rotas de peregrinación a Compostela. Os peregrinos teñen onde escoller. Por aquí pasan catro rotas oficiais, mesmo algunha patrimonio da humanidade. Camiño de Santiago, francés, do norte, de inverno e tamén un camiño do mar. A Mesa Provincial dos Camiños de Santiago é un foro creado para ter os camiños nas mellores condicións de acollida dos miles de peregrinos que os percorren cada ano. Temos que entre todos seguir cuidando este camiño, seguir facendo que sea un recurso sustentable, un recurso accesible e que seña realmente unha sinal de identidade para todos nós. Os debates organizáronse en tres mesas sectoriais que reclamaron máis protección para este tesouro cultural de Galicia. Conductas incívicas no camiño, perseguindo as dende a administración, para proteger precisamente o patrimonio e o conxunto do, do camiño en sí, incluído o seu espírito. A recuperación da traza histórica, isto é unha reivindicación eh, unánime tamén, manter a flecha como imaxe do, do camiño. Tamén se reclamaron melloras na sinalización, seguridade e limpeza dos camiños que levan a Compostela.